en este caso foi o profesor de Ciencias Políticas, Miguel Anxo Bastos. Que tal? Benvido. Boa tarde, Natalia. Vostede ten unha frase que di que os estados nacen coa guerra, viven da guerra e medran con ela. Se trasladamos esta frase ao contexto actual da política mundial e os conflictos bélicos que temos abertos, quen é o que saca rédito destes conflictos e que sentido teñen ou que papel deberían xogar organismos como a OTAN ou a ONU neles? A moi grande pregunta. A ver, esa frase non é miña, é de Tilly, Charles Tilly, dixo fai moito tempo, é unha idea bella de corixen dos estados bélicas. Entón, os estados, basicamente, o que saben facer, están diseñados para facer a guerra. Entón, normalmente, a guerra é unha forma parte da lógica habitual do funcionamento de moitos estados. Que isto recentemente non sea así, non quere dicir que non sigan, que esas dinámicas non sigan existindo en moitos estados. Por exemplo, Estados Unidos, creo que nos últimos anos, poucos anos levou literalmente en paz, por exemplo, ¿no? ou Rusia ou outros países que literalmente están sempre facendo a guerra. A NATO e estas cousas son organizacións que están dirixidas por eles mesmos. Non, e ao final non é un ente independente do que son os estados, sino que é un ente, digamos, subordinado que fan os estados. Entón, digamos que a NATO tende a facer o que Estados Unidos quere que faga, por exemplo, neste caso. Non? Pois hai outro tipo de alianzas, había outro tipo de alianzas históricas, pero basicamente a lógica é esa. Quen obtén beneficio? Normalmente as guerras é unha especie de continuación da política e cando queres obter recursos, medios ou poder en outros sitios e non podes obtelos, digamos, por medios pacíficos, entón usas de medios bélicos para obtelas. Entón, a lógica que gana normalmente son os que gobernan os estados, os que están asociados ao goberno dos estados, son os que ganan esas guerras, si as ganan, claro. Son as guerras, entón, un esgotamento dos instrumentos políticos ou son un instrumento máis para fortalecer as políticas do país? É un instrumento máis, quer dicir, se te rindes e non faz guerra, pois é o ideal, non? Que non haya conflito. O que pasa é que cando alguén se te resiste e non quere ceder en algo que ti consideras vital para teus intereses como país, recurres a ese tipo de arma. Pero foi sempre así, non é unha cousa nova de ahora. O que pasa é que eu creo que gracias ao comercio e gracias a certa dulcificación das relacións, as guerras, digamos, están como de capa caída. En a que poda parecer extraño decilo a día de hoxe, non? Pero a belicosidade actual é inferior a outras épocas da historia, é moi inferior. Pensemos, non fai tanto tempo, houve guerras mundiais, pero despois da Guerra Fría as guerras eran bastante comuns en moitos países do mundo. O que pasa é que a novedade agora, nos chama a atención, é que as guerras son en espacio europeo. Que supostamente pensábamos que tiñamos esquecido ese fenómeno, pero guerras en África, en Asia, si hubo hasta fai pouco. Sigue habendo algunhas a día de hoxe, non é ninguna novedade este fenómeno. E se falamos de diplomacia, que opinión lle suscita a xestión da diplomacia entre España e Marruecos, que é un tema que está tamén moi de actualidade, e como o está levando a figura de Pedro Sánchez? Iso tamén, que hai moitas especulacións ao respecto. A diplomacia foi un avance civilizatorio sin parangón, no sentido de que se intentan resolver os conflitos entre estados en vez de pola mera forza bruta, negociando, chegando a acordos, chegando a tratados, sin ter que chegar, digamos, a usar a violencia. Con respecto a Marrocos hai moitas interpretacións, porque, por exemplo, dicen, non, hai cosas que me sorprenden, por exemplo, todo que España abandona a posición tradicional que tiña frente ao Sáhara, por exemplo, me parece unha cousa, non sei a que se debe, non sei, pode ser, si se foi unha presión do goberno americano, porque o goberno americano estaba presionando nesa liña, de que os estados, digamos, árabes, tipo Marrocos, reconoceran a Israel, etc., non? E a cambio había que cederlles en algo, que fuera algún tipo de presión, pues, da NATO ou dos Estados Unidos, pudera ser por aí. Pero, bueno, pero a mí é unha política desconcertante. Ao mesmo tempo, pues, te enfadas con un aliado que era máis ou menos tradicional tamén de España, como era Arcelia, ao mesmo tempo. Non, non acabo de entender eu moi ben esa lógica. Pois digo que hai moitas especulacións, que se o teléfono de Sánchez, eso non o sei. Non o sei, pero, desde logo, un pouco sorprendente. Claro, eso podería provocar unha tensión entre ambos países que levan sendo... A tensión está aí sempre. Claro. Bueno, sempre. Os puntos de conflito entre os distintos estados van variando co tempo. Marrocos, históricamente, por exemplo, nos tempos do franquismo era un aliado español, sempre foi un país bastante próximo. Últimamente parece que hai certa deriva de conflito, sobre todo por temas migratorios, por o tema do Sáhara, digamos, que envenenou un pouco as relacións, coa relación con Argelia, que é o enemigo tradicional de Marrocos. Entón, a toma de postura de España con respecto a Argelia, pues, que eu creo que pudo influir tamén nisto. Pero é un punto de conflito porque hai fronteira física con eles, Ceuta,
Ceuta y Melilla, hay una frontera potencial que es Islas Canarias, y después que hay un flujo migratorio que pasa por allí, eso te puede afectar mucho. Ahora, claro, a política de Marrocos é unha política opaca, moi opaca, é a política do MACDEN, ¿no? do grupo de dominio, non sabe moi ben a que intereses responden. Tampouco a política española está sendo clara ao respecto, porque non vivo en clarificación de por que ese cambio de postura tan radical. Pero, logo, é un veciño que tens que levarte ben, queres ou non queiras. Vostede é un defensor do liberalismo. Temos agora o caso de Milei, como presidente da Argentina, que trataba de implementar o liberalismo nas institucións e, mentras reduce o gasto público, ten tres ministerios diferentes para defensa interior e seguridade. Como cree que a forma correcta de introducir... Es que non é o que faga, el ten que atender pues, as súas alianzas electorais, o partido de Bullrich e de Macri, entonces tendrá que ceder, tamén ten que ceder a súa vicepresidenta, ¿no? Villarroel, ten que ceder a postos. Supoño que moitas veces as divisións de ministerios non son por razóns operativas ou razóns de eficiencia, sino para darlle poder a grupos que tens que contar e que te fa falta na túa coalición e tens que darlle postos. Supoño que a lógica ten que ver con eso. Non exactamente con que el pensara que é máis eficiente así, sino que tens que estas persoas te piden ese ministerio e o mellor pola forza que teñen tens que dar, porque senón non eres capaz de levar adiante teus procesos, o cual está por ver que sea capaz tamén. De momento a lei ómnibus xa tuvo que retirala e está negociando ahora a ver que sale de aí. E cal lle parece un pouco que, porque tamén o vemos dende outra perspectiva, dende a perspectiva europea, pero falamos tamén do auxe de políticas máis liberalistas, tamén falamos de polarización nas políticas, é algo que está moi de moda, demagoxia, populismo. Cree de verdade que hai un aumento deste tipo de políticas ou que é algo que sempre estivo latente e ás veces pois falase máis? As políticas que velas, ainda non as vin, que hai un discurso, no caso de Milei, moi claro, decir que a favor do liberalismo, o libre mercado, etc. Eso é un discurso. Despois hai que ver en que se concretan esas medidas, que repito, que está por ver que se aprueba a lei ómnibus, está por ver como negocia cos gobernadores, está por ver como negocia cos seus aliados parlamentarios, a ver que sale de aí. Pero o que ten é sí que a nivel, por eso podes percibilo, non? A nivel de discurso sí que é máis frecuente que antes, porque certos autores ahora son discutidos, se discute pues, no espacio público políticas de corte liberal, hai, polo menos, propostas de política pública nese ámbito, nese aspecto. Ahora, que se concreten, eso é outra cuestión. Está por ver que se concreten moitas delas. Ainda poucas, bien. Parecelle posible? Algúnas, sí. O que pasa é que eu creo que o discurso de Milei, como discurso político, é moi maximalista. Pero a mí, se concentraran dúas ou tres cosas, sí que podía sacarlas, pero todo ese discurso que ten non vai poder, o sea, en a miña opinión, de momento non vai poder sacarlo, non ten a forza necesaria para poder sacarlo. Ahora, él se lleve voluntarioso, se lleve así con ganas de facelo. Bueno, xa para rematar, agora algo un pouco máis persoal. É vostede un dos profesores da Universidade de Santiago de Compostela máis populares e máis valorados polos alumnos e máis recordados incluso. Por que cree que pasa isto? Uno non sei, tú sabrás, porque tens máis experiencia que a mí nese aspecto. O que pasa é que eu intento primeiro, a ver, non sei se o fago ben ou mal, pero intento tomar o traballo en serio. Non? Es preparar as clases, leválas ben estudiadas, intento que a clase tampouco sea, que sea algo dinámico, que sea algo máis divertido, e despois me gusta pues, tratar, a parte da clase, pues, nas tutorías, intento que a xente pues, estudie, lea por súa conta, ese tipo de cousas. Supoño que ese trato máis personal, que moitas veces non hai nas universidades, que é un factor que debía ser recuperado. A veces é difícil, porque é moita xente, ¿no? Pero ese tratar a cada persona un pouco distinto, verlle a ver que lle pode apetecer ou que lle pode interesar, e intentar profundizar neso, creo que un traballo é o que me gustaba a mí facer. Non pode ser tamén a forma de chegar ao estudantado que non é dende un grau superior, senón dun ámbito de debate, de confrontación de ideas, non sei... Sí, es que a miña idea da universidade non é dialéctica, no senso de que chega un señor así e fala e os demais copian. A miña idea da universidade é como máis medieval, non? Que como unha comunidade pues, de sabios ou de estudiosos que está nun sitio, que hai un señor que é máis vello, ou unha señora que é máis vella, nun sitio e simplemente dirixe o debate, pero que é un debate. Ali todos son estudiosos, todos son inteligentes, todos saben, todos poden aportar. E o que intento é... Porque penso que se non se interioriza... Digamos, o que estamos discutindo, depois
vas a soltarlo nun examen e te vas a esquecer. Entón, digamos, que teñes algún tipo de involucración personal ou emocional con que estamos estudiando ali. Dices, este señor que está dicindo? Que cosas está dicindo? E como lle podo responder eu? Non? Entón, que vayas ti a casa, collas material, libros, a ver como lle podo responder eu a este señor que me está dicindo estas cousas. Eso que busco eu. E sobre todo, unha cosa moi importante, máis que comigo, que discutades entre vos. Que o tema que se que hoxe día na clase, que vos interese, de tal forma que a salida da clase, pues, entre vos debatades ou faledes do tema. Eso, para min, se conseguir eso, sería o maior orgullo do mundo. Porque eso xa non se vos esquece. Porque nun examen, repetimos o que di o señor e aprobamos. Repetimos todo, levamos un 10. Repetimos a mitad, levamos un 5. Vale, non é eso. Se trata de que te guste o tema, que te involucres nel e que te metas nel e de aí salga interés por ese tema. Nese momento, o caro futuro. Feito, me estás entrevistando de político, o cual é unha cousa boa, non? Sí, en principio sí. Sí, sí, que non a odiaches nin te apartaches dela, que te gusta falar dela, ou tes interés en dela, e podes topar unha digna forma de vida dela, e iso que me gusta a mí. Moi ben, pois moitísimas gracias por acompañarnos e dedicarnos este ratiño. Gracias a ti, Natalia, encantado de volver a verte. E moitas gracias a vostedes tamén por estar con nos nun programa máis, e vémonos no seguinte.